A Casa de Cultura de Portodosón acolle dende onte á noite unha exposición escultórica do artista rianseiro Chetembra. Trátase de O Son de Castelao. A Casa de Cultura de Portodosón acolle dende onte a exposición O Son de Castelao do artista rianseiro Chetembra. Trátase dunha mostra de 53 esculturas vinculadas a Castelao. A mostra foi inaugurada na tarde do martes nun acto que contou coa participación do alcalde Luís Soujo, o concelleiro Manel Deán, o presidente de Barbantia Manuel Cartea e o propio autor da obra. Sabedes que o procedemento do Che é a forxa, o martelo, a zafra. É un home de oficio, traballou sempre no ferro, pero hai uns anos, como todos sabemos, pasou o Rubicón e hoxe é un dos bons artistas, dos grandes artistas da comarca. Constame que tiña moitas ganas de vir ao Son. Hai anos, quizá, que nos ten falado da posibilidade de vir, falou coas autoridades xa hai tempo, dixeron que sí, que claro, que tiña que vir. Hoxe é o gran día, a gran oportunidade, e a xente do Son pode disfrutar desta gran exposición. Chetembra amosouse orgulloso de expoñer por primeira vez en Portodosón e facelo con esta mostra que espera sexa itinerante pola Barbanza. Veño con moito orgullo aquí, gracias ao Concello do Son, expoñer esta obra miña, porque quería facer rutinaria por todo o Barbanza, e viveira a todos que vexan que é de Castelao, porque sempre me gustou moito facer as obras deles, e a quedei aínda millor porque ten un dibuixo de meu bisavó tamén pintado, que aínda non fixen no Museo do Pobo de Pontevedra. E aí foi que era cego, e o cego de Taragoña. E aínda lle collín máis cariño para seguir cas obras dele. E nada máis, digo que vos deleitedes, vedes, quero que haxa unha crítica, porque para aprender algo de novo, a ver se hai algo novo por aí para que me dijades. Dende o Concello de Portodosón agradeceron a Chetembra que decidiras por parte da súa obra neste espazo e animaron a veciños e visitantes a chegarse a contemplala. Dalle as gracias a Chetembra por elixir Portodosón para traer esta gran exposición aquí. O noso contacto con Chetembra empezou xa hai un tempo, pero máis cercano desde a primeiros deste ano, cando tuvemos unha primeira toma de contacto en xuño, na Casa de Cultura de Xuño, donde tamén tuvemos unha exposición del, e tuvo a ben facernos tamén ali, que está exposta na entrada da Casa de Cultura de Xuño, un cuadro dedicado a Ramón San Pedro, que luce ali na Casa de Cultura de Portodosón, o cal xa lle agradecemos no seu momento, e volvemos a agradecer hoxe. Che, moitas gracias por regalarnos aquel cuadro que quedou fantástico. Pois xo dixeron eles todo, non? Dicir, que contar que con esta exposición dun gran artista de aquí da comarca do Barbanza para nós é un honor. É un honor contar contigo, e estou seguro que a xente de Portodosón así vai disfrutar desta gran exposición dedicada a toda, casi ao 100% a Castelao. Eu invito a todos os sonenses e a xente que en estes días nos visita aquí en Portodosón, aparte que estamos tamén que a Semana Santa e ven moitísima xente a disfrutar das nosas procesións, estou seguro que pasarán todos por aquí a visitar esta exposición. Dicirche tamén, como dicía Manel, agradecerche a exposición que fixestes en honor a Ramón San Pedro na Casa de Cultura de Xuño, que ali tamén nos deixou un cuadro de Ramón San Pedro. A mostra estará exposta ata o 30 de abril na Casa de Cultura sonense.